A Serra dos Ancares agocha recunchos naturais de incalculable valor os que achegarmos polas numerosas sendas que a percorren. Entre as menos coñecidas atópase a Ruta Pena de Taras, no concello das Nogais. O itinerario parte do centro da capital do municipio, das inmediacións da Casa Consistorial e do parque que leva o nome do avogado nogalego José Ramón Fernández Díaz. Dende alí hai que tomar a estrada que vai cara a Nullán, cruzando o río Navia, que dende o seu nacemento en Pedrafita do Cebreiro atravesa as Nogais augas abaixo. A pé ou a cabalo, o camiño pódese continuar iniciando a subida ata Río Mao, entre bosques de castiñeiros e piñeirais. Na parte máis alta do percorrido temos excelentes vistas das Nogais, municipio que se estende pola vertente meridional dos Ancares e o val que forma o curso alto do río Navia. A Ruta Pena de Taras é ideal para contemplar en calma a paisaxe dos Ancares. Baixando de Río Mao, o percorrido levarános a Torés. Na aldea encóntrase a igrexa parroquial de San Xoán. O templo é de 3 naves e posúe unha sólida torre dun corpo. No lintel da súa porta figura unha inscrición do ano 1648. Do castelo que existiu en Torés só se conservan sobre un cerro os restos dunha torre que está declarada ben de interese cultural. Coñecer o patrimonio histórico das Nogais é outro atractivo da Ruta Pena de Taras.